Desde a Secretaría das Mulleres da CIGA facemos un chamamento a participar na movilización que temos convocado vindeiro lunes 1 de outubro ás 12:30 diante do edificio do Servicio Galego de Igualdade e que ademais tamén coincide con que é a sede onde está o Consorcio de Servicios de Igualdade e do Benestar. O motivo, a vulneración sistemática nun servicio esencial para o cuidado de persoas dependentes e para o cuidado de crianzas, non? E para a educación de meniños e meniñas menores de 3 anos, na que se están a vulnerar de xeito reiterado os dereitos fundamentais, non? Que teñen as traballadoras, traballadoras deste servizo, pero fundamentalmente as traballadoras, porque son máis do 90% do seu persoal son mulleres, cando solicitan permisos relacionados coa conciliación da vida familiar e laboral, non? Un recente estudo que ven de publicar a CIGA, o Gabinete de Economía da CIGA, pon de relevo que en todos os casos, máis do 77% das persoas traballadoras que fan usos de permisos de conciliación, de reducidos de xornada, de excedencias, son mulleres, non? Isto non só ten consecuencias sobre a nosa saúde, senón que ten tamén consecuencias económicas e consecuencias sobre o que é a calidade do noso traballo, non? Vemos como a Cotío nos vemos obrigadas a acollernos a excedencia precisamente pola denegación de reduccións de xornada, tamén de denegacións de permisos relacionados coa conciliación, e o certo é que non hai un investimento, non hai políticas sociais destinadas precisamente a paliar, non? Esa falta de servizos públicos e esa falta de investimento político e social sobre o que son as políticas de conciliación. Por tanto, nós temos unha campaña sostida en cada unha dos meses de ano, en cada unha das empresas deste país, dirixida a concienciar as traballadoras e traballadores deste país de cales son os seus dereitos laborais, de cales son as opcións que desde a CIGA entendemos que podemos dar, non, como resposta a esa vulneración de dereitos, e cales deben de ser tamén as iniciativas non só na negociación colectiva, non só nas empresas, senón tamén desde a propia administración, desde os propios poderes públicos, non, para artellar unha sociedade libre de discriminacións, unha sociedade igualitaria na que as mulleres non teñamos que ser unha vez máis as que nos fagamos cargo das responsabilidades de cuidado.